Benvidas e benvidos a este novo vídeo tutorial sobre o uso e a configuración da rede social educativa Schoology. O que imos ver nesta parte é a actualización nos cursos que xa temos creados. En anteriores videotutoriais xa creamos un curso e agora chega o momento de inserir xa algún contido. Para iso, desde a páxina inicial da nosa conta en Schoology, o que imos facer é apartado de cursos, que como lembrades é aquí arriba, cursos, escolledes o curso, que supoñemos que será que somente tedes creado un polo de agora, elixides o curso e vedes que polo momento non hai ningún contido aquí. E o que imos facer é poñer aquí no menú da esquerda onde pon actualizacións. O que nos aparece é unha caixa para empezar a escribir, como calquera outra caixa de editores de texto que vimos noutras aplicacións. Empezamos a escribir o que queramos comunicar ao noso alumnado. Por exemplo, achego-vos información útil para o curso, . Vedes que aquí aparecen as opcións que normalmente aparecen en todas as caixas de edición de texto. Por exemplo, eu podería poñer isto de información útil, o podo poñer pois en negrita, en cursiva, por exemplo, non? Poño outra liña máis e poño, por exemplo, a primeira información útil para o curso, que pode ser que Estados Unidos entra na guerra de Cuba, xa que estamos falando dun curso de historia. E na seguinte liña poño 1808 chegan os franceses. Xa temos aí dous liñas máis que eu podo seleccionar as dúas e darlle un formato de lista, que pode ser normal, unha lista sin numerar ou unha lista numerada. Aquí, aí está, numerada ou sin numerar. Deixo así sin numerar e agora o que vou facer, vedes que aquí aparece outra cansilla que pi inserir contido. E o que vou facer agora é inserir un enlace. É dicir, que isto de Estados Unidos entra na guerra de Cuba, e vou inserir aquí, vou inserir un enlace a un vídeo de YouTube que xa teño previamente seleccionado. Pincho aí e digolle link. Pego e aquí está. É dicir, o título vai ser o que xa tiñamos seleccionado, este é o enlace ao vídeo. Insertar, e xa vedes que toma forma de link. O mismo vou facer pois co outro de abaixo. Exactamente igual, tamén selecciono o de chegan os franceses, outra vez esta caixiña, link, e pego o link o que quero que me leve. Insertar. Polo tanto, sabemos que insertamos aquí aos links, os enlaces a onde queramos. Ahora, a continuación, doulle outra vez un espacio, un enter, un salto de liña, e aquí voulle quitar o formato de lista e poño xa a despedida espero que vos sexan de interese. Perfecto. Agora imos aquí abaixo e vedes que aquí tamén hai varias opcións. Eu podo inserir aquí un arquivo, é dicir, un documento PDF, un documento de texto, o que queiramos, sería desde aquí. Aquí vedes que pon link. Non é exactamente igual que o link que puxemos aquí arriba. Aquí sería un link no que vería, pois, por exemplo, se queremos poñer, imaginade, un vídeo cunha previsualización. Eu poño aquí o link. Primeiro me pregunta cal é o link, o enlace onde quero que leven. Poño aí. E o título? Pois o título deste vídeo que eu lle estou inserindo aquí é Un galego na cubanía. E dígolle anexar. E vedes que aparece aquí o enlace, o título, e aquí pon obter visualización ou previsualización, non sei como virá se o tedes en castelán. E vedes que carga aquí. Agora, eu xa podería publicar todo este post, o sea, ese texto de aquí arriba con este enlace, esta previsualización, podo insertalo todo. Bueno, podería engadir máis cousas, recursos, votación, enquisas, eso vemos despois. Agora, aquí vedes que
antes de publicar, eu teño aquí a opción para Twitter, Facebook ou marcar estas actualizacións de curso como anuncios. Isto de Twitter e de Facebook realmente non é para que apareza, para que os rapaces poñan si me gusta ou non me gusta en Twitter ou en Facebook, como noutros tipo de enlaces, sino que para que, si vos queredes que isto que imos publicar agora apareza tamén na vosa conta que teñades enlazada de Twitter ou de Facebook. Polo tanto, en principio, como estamos facendo unha proba e non nos interesa nada desto, non o marcamos. Polo tanto, se xa temos todo listo, lle dimos a publicar. Os alumnos xa van ver isto, porque eu, Jorge Castro, como profesor, publiquei isto no muro de Historia Proba Inicial. Polo tanto, todos os alumnos que teñan acceso a este curso verán no seu muro esta publicación. Vou engadir agora outra cousa máis que vai ser unha enquisa. Unha enquisa que pode ser: gustaronvos os enlaces anteriores? Entón, agora, aquí temos a votación. Cando eu pinchei aí, vestes que apareceron dúas caixiñas. E unha pode ser unha resposta posible: gustaron. E outra resposta posible: non gustaron. Que queremos engadir outra opción máis? Aquí tedes un botón para poder engadir outra máis, que podía ser, por exemplo, poderían estar mellor. Unha vez que o temos, igual que antes, publicar. Xa temos aquí dúas publicacións. Imos ver agora, entrar na conta dun dos alumnos e ver como visualizaría el. O alumno entraría, como sempre, desde a páxina principal de Schoology, poñería o seu nome, o seu contrasinal, e lle vai preguntar, se é o caso que xa tedes posta unha escola, cal é a súa escola, por seguridade. Entón, pois podedes poñer, neste caso deste alumno, sería o código postal, e xa saen os 3 centros que hai nese código postal, a que nós temos este de Centro Sagrada Familia, e polo tanto, login. E xa estamos na páxina principal de o alumno, de Mario Castro, e vedes que xa no seu muro de actividade recente aparecen as dúas publicacións que acabamos de facer como profesor. Tedes aquí, achegos de información útil para o curso, enlace e a previsualización do vídeo. E aquí arriba a enquisa que acabamos de facer. Gustaron vos os enlaces anteriores? Pois eu vou contestar, pois gustaron. Marco aquí e xa hai un voto aquí, marcado. E abaixo podo decir, comentar algo como alumno, e decir: están moi interesantes, e publico. E tamén podo decir que me gusta, un like. Aí está. Polo tanto, sabedes como está funcionando isto. Volvo a conta do profesor. Xa estou na conta outra vez de profesor, e sabedes que na actividade recente apareceme xa as variacións que houbo por o alumno este, Mario Castro, que xa fixo comentarios. Aquí aparecen todas as actualizacións. Si teño varios cursos van a aparecer aquí, por orden cronolóxico. Si quero organizar isto un pouco máis, o que podo facer é ir á páxina do curso e veréis somente as publicacións referentes ao curso. Vedes aquí. Vedes que na enquisa xa aparece un voto, e aquí aparece o comentario de Mario Castro, e que a unha persoa pois lle gustou isto. O sea, algo moi similar a Facebook, se estades familiarizados con el. E bueno, isto é a forma de crear actualizacións nos cursos. Vedes que é moi sinxelo, é bastante áxil e non ten maior complicación. Así que deixamos este vídeo tutorial por hoxe. Grazas.